Rianxo acolleu unha das homenaxes máis sentidas a un dos seus fillos predilectos. O concerto No Bico un cantar rende desde 2025 o homenaxe a Castelao por motivo dos 75 anos da súa morte. O pabillón municipal de Rianxo acolleu esta tarde a preto de 500 rapaces no concerto No Bico un cantar para conmemorar o ano Castelao. Van 75 anos dende a morte dunha das grandes figuras da nosa comunidade e por iso o Consello da Cultura Galega escolleu esta vila para albergar o evento. A actividade comezou xa pola mañá, cos alumnos afinando a voz e preparando o concerto da tarde. Os mandos da exposición musical estivo Maximino Zumalave, unha das autoridades de maior prestixio en Galicia en canto a música clásica. Eu creo que moi ben, o que lles decía os rapaces é que viñan moi preparados, fixeron un traballo previo moi riguroso cos seus profesores, nos distintos conservatorios e escolas de música que participan. Tamén Mateo Iglesias, un xoven director que vai por distintos centros ensayar, fixe un bo traballo. A verdade é que tamén este ano hai que decir que é un repertorio posiblemente un pouco máis sinxelo que outras edicións, pero creo que moi ben e pode ser unha festa bonita. No concerto, ademais dos centos de rapaces que acoderon ao pabillón de Rianxo, participou o Instituto Arxentino Galego Santiago Apóstol de Bos Aires. Fixérono de xeito telemático e cun vídeo dos alumnos interpretando as cancións. Unha mostra para Maximino do forte vínculo que une Galicia coa Arxentina. Sí, é un detalle de recordo, de facer memoria de algo moi importante. É moi bonito ver raíces que siguen ali en Bos Aires, incluso con xente que por aspecto ves claramente que non son galegos, non? Pero cantan en galego tamén. Aínda que Zumalave dirixira todo tipo de cancións de música clásica, incluindo as máis sonadas e prestixiosas da historia, nunca o fixo coa rianxeira. Por iso, agradece poder facelo por vez primeira nunha vila como Rianxo. Tamén é un premio, é un agasallo, o decía con un certo humor, claro, digamos que a miña profesional de música é de ser director de orquesta, entonces un director de orquesta clásica, digamos, dirixe outro tipo de repertorio en todo o mundo, vamos, en América, en Europa, en Islandia, en un montón de sitios onde estiven, ¿no? Pero a Rianxeira vai a ser a primeira vez. Anoto na axenda como unha data importante.